Buenos días, estamos ás 8 da mañán, acabamos de celebrar ou estamos celebrando que por fin se recuperou esa frecuencia ou esas frecuencias que se perderan fai uns meses do servicio de trens tanto en dirección Madrid como en dirección Ourense, Santiago, Vigo, Lugo, Coruña, e para Valdeorras pois eu creo que é unha noticia moi importante, era unha demanda que tiñamos de toda a sociedade, desde o mundo empresarial a toda a sociedade civil, de que esta frecuencia se recuperara, sobre todo esta da primeira hora, que ademais encima é unha frecuencia que nos vai a beneficiar un pouco máis, porque en vez de salir ás 8:30 como salía a anterior, sale ás 8 menos cuarto, así que en Madrid máis ou menos ás 10 e pouco, e repito, para Valdeorras é unha noticia moi importante. E agora nos queda solo pois que a Xunta tamén cumpla coa súa parte do trato, que neste caso é a de que os autobuses que veñen dende Valdeorras aquí á Porta de Galicia, a Gudiña, que se adapten aos horarios dos novos servicios que hai de tren e que ademais a Xunta pois cumpla con esa necesidade, porque sin adaptar os horarios dos buses isto queda coxo. Hai que dar tamén unha información importante, que acabamos de ver como subían ao tren aquí máis de 30 persoas nunha estación como a de Porta de Galicia, é unha cantidade eu creo que moi importante e que certifica esa necesidade que tiñamos deste servicio.